Estes días estamos asistindo a roturas no Parque García Ballón, en Padín, no Monumento, en Martín, eso dentro do casco urbán, pero que tamén pasa o mismo na Meixida, en Castiñeiras, en Aguiño, na zona da Muralla, do Rasco Acú, de Celeiráns. O voceiro nacionalista acusa o Executivo de non tomar medidas para tratar de solucionar estas anomalías, cada vez, segundo el, máis frecuentes. Pero que, ademais, asistimos un pouco con estupor ao desleixo do goberno local de Ribeira. A inacción total. Non toma ningunha medida, porque estes problemas xa os tivemos no mes de maio, e non vemos nin que faga nada, nin que fale ca compañía de augas, nin que tome ningunha medida para solucionar o problema que ten a veciñanza nas súas casas, pois que non ten auga potável. Os nacionalistas aproveitan este problema para volver a reclamarlle ao Concello que asuma a xestión directa da suministración de auga no municipio. Para eles, un servizo esencial para a veciñanza. Quero recordar que no BNG sempre dixemos que non somos partidarios dun servicio público de abastecemento de auga. No ano 2024 creo que remata o contrato actual. Quero recordar ao señor alcalde que ten que facer todo os trámites para que cando ese contrato remate, polo menos pola nosa banda, queremos que sexa un servicio municipal público.